zona tropical, xa pasamos Cabo Blanco, as Illas Canarias, 300 millas de Cabo Blanco rumbo a Cabo Verde, tempo maravilloso, 30 grados ou algo máis, e nada, imos facer unha parrillada encuberta, comer algo aí. Temos montadas unhas pisciniñas como vedes aí tamén. Que horas son alá en Fisterra? Pois unha menos, unha máis que diga que vamos coa hora canaria.